son o contencioso e o outro exactamente porque son. Un entendo que é pola aplicación incorrecta do 10% de incremento nos complementos de se mete. Sí, Pero o contencioso por que? O inicial e principal principalmente por tres incumplimientos. O principal é pola inadecuada aplicación do acordo de agrupamentos. O acordo de agrupamentos establecía ratios de 10, 12, 14 en aulas mixtas e non se está aplicando porque se está aplicando de forma dilatada no tempo, de forma progresiva. E temos atrás da mesa sectorial do día 6 de outubro do 23 e nesta mesa, de uns días antes do 6 de outubro, fixemos un receso, todas as organizacións sindicais que logo firmamos o acordo. Nese receso preguntamos a Consellería textualmente que queremos corroborar se todos os apartados son de aplicación inmediata agás aqueles nos que xa se establece un período de aplicación. A resposta da Administración foi: así é, todos son de aplicación inmediata agás aqueles puntos onde expresamente se indica o contrario, é dicir, que teñen un calendario. Estamos falando dun acta oficial firmado pola Administración e firmada polas organizacións sindicais. Nós, polo tanto, exiximos que a aplicación ten que ser inmediata, como acordamos antes de firmar. A parte do acordo de agrupamentos, outras dúas cousas que non se estaban a cumplir era o cómputo doble e triple de alumnado con discapacidade de dependencia, que a Consellería non o está a cumplir, porque se atopou con moitos máis alumnos con discapacidade de dependencia do que consideraban un principio, e logo, en menor medida, incumplimentos da fotofixa, que en algunos centros se están incumplindo. Fotofixa é ese máxima ratio cando de entre 20 e 25 para aqueles grupos que figuren entre 20 e 25 no momento da aplicación do acordo. Por que está eso incluído no acordo? Porque non queremos, como o calendario de aplicación é a 9 anos, non queremos que ningún grupo que teña actualmente menos alumnos que a ratio máxima de 25 se vea castigado porque tarda en chegarlle a calendario de aplicación a que lle suban a 25. Entonces, por eso se establece a fotofixa. Se o grupo ten entre 20 e 25, o acordo establece que non se pode pasar dese alumnado. A ratio máxima pasa a ser ese. Sea 20, sea 21, sea 22, sea 23, sea 24. E non se está cumplindo tampouco, perdón. Entón, esos tres puntos que somos que van no proceso judicial son os principais incumplimentos. E os que entregamos ao Valedor ao Pobo, con todos os centros onde se estaban incumplindo. Entregamos en outubro e dimos unha roda de prensa o 30 de setembro, 20 e pico de setembro, xa non me acordo, creo 27 de setembro, dimos unha roda de prensa para presentar os principais incumplimientos. Ahora, sumouse tamén o tema económico que se estaba a cumplir. E incluso temas que se estaban a cumplir, como era o tema da admisión, pois hubo intento, acordarmos de hace unos días en Vigo, de subir a 25 de novo. Entón nos estamos atopando con, dixo Sandra, con apartados que se están cumplindo, apartados que aínda non se están cumplindo porque aínda hai que negociarlos, como o tema das ratios ou o calendario de aplicación das ratios en secundaria ou a reducción do horario lectivo en secundaria. O acordo recolle, pero aínda non se recolle a temporalización, e logo hai outros que simplemente non se están a cumplir. E nos parece moi grave o tema da burocracia, porque principalmente este acordo tiña tres patas: horarios, ratios e burocracia. E unha das tres patas principais do acordo, burocracia, só se celebrou unha reunión en xullo, non se volveu a celebrar a reunión do grupo de reducción da burocracia, estamos no mes de abril xa, e nos enteramos pola prensa que o plan que non se dixo en xullo era ver outras comunidades autónomas que aplicación teñen para importarla para aquí para Galicia como programa Seneca de Andalucía. Cando había un compromiso no acordo, se o ledes, en que o plan de reducción de tarefas burocráticas tiña que entrar en vigencia no curso 24-25. Si se aplicara o acordo de agrupamento de forma inmediata, serían 282 aulas máis e 396 docentes máis, solamente este ano. Es decir, que con o incremento de docentes que hubo este ano, que foron en torno a 540 e pico, teríamos, se se aplicara ben o acordo, 929 docentes máis pola aplicación do mal chamado por alguna organización acordo da vergonza, 929 docentes máis. E temos aquí todos os postos que entregamos a Valedor ao Pobo, e en la demanda de la Consellería temos todos os postos que se deberían cubrir nesas aulas. En todos os centros
por provincias, desglosados por provincias. Esto está entregado a Valedora do Pobo en outubro y en el recurso que presentamos pola vía judicial. Nosotros temos moi claro o que firmamos nun acordo, está publicado no DOGA, non temos ninguna dúda do que aí firmamos, quen fai a interpretación torticera é a propia Consellería de Educación, porque senón non tendría ninguna necesidade de publicar esa lei 5/2024 de medidas fiscais administrativas. Aí é onde eles están cambiando as reglas de xogo. É dicir, se eu firmo un acordo con alguén e ese acordo teño que cumplir e ten determinados puntos asinados, teño que cumplir eses puntos. E non podo sacar unha lei na que digo que prácticamente moitas das cuestións que temos aí firmadas quedan a interpretación da inspección educativa. Hombre, entonces para que firmamos? Como que queda a interpretación da inspección educativa? Eso pon unha lei. E iso faise torticeramente cando un ten unha maioría absoluta nun goberno e dice eu aquí vou interpretar os acordos como a mí me apetezca. E non pode unha persoa afirmar, e menos un presidente de unha comunidade autónoma non pode firmar un acordo e a mitad de partido cambiar as reglas. Por iso lle decimos que veña, que se sente e que nos diga cal é o motivo de esa reinterpretación. E o motivo témolo claro as tres organizacións que estamos aquí, que non estamos en período electoral. Non hai outra. Non hai outra. Isto, a meses dun período electoral, non houvese pasado nunca, porque houvesen tirado a casa pola ventana. Pero os compromisos hai que cumplirlos antes de que voten os cidadáns e despois de que ejerzan o seu voto. A política ten que ser unha cousa máis seria que todo eso. E que o portavoz diga o PPDG sempre cumple os seus compromisos, hombre, promulgan unha lei, precisamente unha lei para non cumplir. Aproveitar tamén para trasladar a toda a comunidade educativa da que estamos tendo moito apoio, que se implique activamente e denuncie todas as situacións de incumprimento que se están dando. Un caso comentaba o compañeiro Borja e era ese intento que houbo de, cando se abriron os plazos de admisión do alumnado na nosa comunidade autónoma, bueno, por nesas áreas que les dicen tensionadas para evitar facer desdobles e para evitar ter máis profesorado nos centros educativos, bueno, pois van pola vía do medio de que abrimos, cousa que non se fixo o curso anterior, esa espita de que se poden volver a matricular 25 alumnos. Nós fixemos moitísimas presións e tuvemos un apoio importantísimo dos centros educativos, moi importante, sin eles seguramente nos fose máis difícil revertir esa medida, por lo que les estamos moi agradecidos, e esa medida fomos capaces as tres organizacións que estamos aquí, co apoio de profesorado e de equipos directivos, de paralizala nun fin de semana. Nós non queremos rematar esta rolda de prensa sin agradecer ao resto das organizacións que non firmaron este acordo, que hoxe están reclamando vehementemente que este acordo se cumpla. Debe ser bom, porque nós o que queremos é precisamente esa unidade sindical que está funcionando en outras comunidades autónomas. Temos varias comunidades autónomas onde a unidade sindical é total e aí os acordos sí que non teñen tantos atrancos porque vamos todos a unha. Nós o que queremos é que estas organizacións que dicen que hai que cumplir o acordo teñen unha vía libre para incorporarse e firmarlo sin ningún problema, si agora dicen que realmente hai que cumplir o que se firmou, que se incorporen a firma e pelexamos todos xuntos. O vosso WhatsApp. E agradecer a vosa presencia.